Barro deixouse emocionar esta fin de semana. A vila e os centenares de asistentes que pasaron polo Pazo da Crega, atraídos por unha proposta difícil de rexeitar, poder catar as elaboracións de 70 adegas diferentes chegadas de toda España e Portugal. Hai máis xente que quere vir, nos encantados, é complicado ahora facer a selección de adegas porque hai moitísimos proxectos interesantísimos que merecen ter aquí, pois un lugar e que a xente veña a coñecelos, a beberse, a emocionarse con eles. E iso emociona. A emoción dos viños celebrou os seus 8 anos dende Barro. A cita naceu en Tui e tralo pasou o ano pasado por Celanova. Esta edición escolleu o municipio pontevedrés como escenario. Neste tempo tense convertido nunha das citas máis importantes do calendario vitivinícola. Nos damos sempre cabida a xente que en algúns casos nin teñen viño no mercado, pero sabemos, os coñecemos, tes mirado o seu traballo, sabemos que aí ten que ser e tes que animalos, favorecer no que poidas o seu proxecto, sabes que vai salir algo bon, sin ter ni siquiera viño comercializado, non? Entonces, para eles, codearse con xente aquí moi bregada, con viños en Estados Unidos, Japón, en cualquier lado, pois é un valor, non? Os asistentes recibiron unha copa serigrafada coa que puideron degustar todos os viños. Ademais, as probas estiveron acompañadas polas explicacións dos adegueiros responsables da súa elaboración, un privilexio do que poucas veces se pode desfrutar. Que a xente que ven aquí son viticultores que están a falar con eles e ver a súa paisaxe, o seu territorio, velo mimetizado no seu ser, non? E transmiten o seu labor, o seu viñedo, o seu traballo inmenso. Elaboracións das 5 diferentes denominacións de orixe galegas compartiron espazo e experiencias con outras chegadas do Penedés de Xerez ou dos viños verdes de Portugal, unha oportunidade para poñer a traballar e a gozar os 5 sentidos.